A lenda do Minotauro. O Minotauro era un monstro metade home e metade touro, que se alimentaba de carne humana. Vivía na illa de Creta. Minos, que era o rei da illa, quería protexer o seu pobo do monstro. Entón pediulle a un inventor chamado Dédalo que construíse un labirinto para que o monstro nunca pudese escapar. Cada 9 anos, Minos ofrecíalle a besta 7 mozos e 7 mozas da cidade de Atenas. Para que así deixase tranquilo o seu pobo e non se enrabexase. Nunha ocasión, un rapaz ao que chamaban Teseo ofreceuse voluntario como vítima coa intención de acabar co Minotauro. Deste xeito podería liberar os habitantes de Atenas do seu cruel sacrificio. Coa axuda de Ariadna, a filla do rei, conseguiu o seu propósito. Ariadna ofreceulle a Teseo un novelo de fío. E o rapaz atou un dos seus extremos na entrada do labirinto para logo encontrar facilmente a saída. Esta foi a maneira de poder acabar co Minotauro e saír do labirinto que fixera Dédalo. E colorín colorada, a lenda do Minotauro está rematada. Fin.